Unha das zonas de maior perigo dáse no cruce entre a rúa Lamas e Andrés con Rafael Dieste, onde, segundo eles, a visibilidade é escasa e os vehículos vense obrigados a invadir carrís de circulación para poder acceder á estrada. Os vehículos teñen que invadir zonas de circulación, hai moi pouca visibilidade, tanto cando acceden dende a Rafael Dieste hacia o barrio de Lamas Andrés como de Lamas Andrés a Rafael Dieste danse situacións de verdadeiro peligro e dende logo non hai ningunha comunicación segura para os peóns. Outra das zonas de perigo sitúase na rúa Lapido, o seu paso a carón do Parque Rafael Baixelas. Aquí en baixo, na rúa Lapido, ao carón do Parque Rafael Baixelas, está unha situación tamén de perigosidade para os peóns, xa que non hai beirarrúas, está unha vivenda que accede directamente ao vial de circulación. Outro dos problemas de seguridade denunciados prodúcese na saída á rúa Gasset, onde os vehículos teñen que facer o stop en riba dun paso de peóns. No acceso a Gasset, no cruce coa estrada comarcal, o paso de peóns está xusto en riba do stop, isto é, os vehículos teñen que facer o stop xusto en riba do paso de peóns con situacións tamén de perigo, situacións de inseguridade.